Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Que tal como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia, pendentes das cuestións das que vimos falando estes últimos días. A primeira, o debate soberanista en Cataluña, onde dicían os asesores da Generalitat que unha Cataluña independente seguiría na Unión Europea. Hoxe respondían dende Bruxelas sinalando que un novo Estado sería considerado un país terceiro e, por tanto, quedaría fora dos tratados comunitarios. Falaremos, por suposto, de Cataluña un día máis, falaremos tamén de Andalucía, tras a crise aberta no goberno de coalición de PSOE e Izquierda Unida polo realoxamento das familias da Corrala Utopía. Semella que as augas volven ao seu cauce, pero no PP dan por feito que haberá un adianto electoral e din que a presidenta Susana Díaz sae moi debilitada desta crise. Toca falar tamén, é o que toca ata o 25 de maio das eleccións europeas. Hoxe houbo o comité executivo do PPDG, presentaba Feijóo os candidatos galegos nesa lista do Partido Popular, Francisco Millán Mon, número 8, e Carmen Pardo, número 25, e contrapoñíaos os candidatos irrelevantes, dicía Feijóo, doutras formacións. E hai outra cuestión que está a ser moi comentada estes días na rúa, veremos se dá tempo a comentala, a detención de Félix Vidal Anido, coñecido como o violador do Estilete. Atópase en prisión provisional pola súa presunta relación cun intento de agresión sexual a unha muller en Lugo. O home quedará en liberdade tras a anulación da doutrina Parot. Di a Fiscalía que entende que hai risco de reiteración delictiva. Bueno, estes son os temas para hoxe. Os nosos convidados, a xornalista Carla Reyes. Que tal, Carla? Benvida un día máis. E os profesores da Universidade de Santiago, Luís Caramés, que é catedrático de Economía Aplicada. Que tal, Luís? Benvido. E Xesús Veiga, profesor de Organización de Empresas. Que tal, Suso? Benvido tamén. Encantado. Bueno, pois empezamos falando de Cataluña. A Comisión Europea, a través do seu voceiro, decía hoxe que unha eventual Cataluña independente quedaría fora da Unión Europea. Palabras polas que lle preguntaban o voceiro da Generalitat, Francesc Homs, que dicía que, en todo caso, non son oficiais, porque non hai un pronunciamento por escrito, e, de feito, dicía que lle parecería moi boa idea que o goberno Rajoy pedira un ditame á Unión Europea para saber que pasaría cunha Cataluña independente. É a primeira pregunta que vos fago, non? Dicía Homs, non hai manual de instruccións nestes casos, é certo, sería oportuno ter un ditame por escrito, eso por unha banda. E logo temos outra cuestión relacionada ca reforma da Constitución. Anunciaba Rubalcaba que presentará unha proposta de reforma despois das eleccións europeas. Hoxe lle dicían no PP que non, dicía Esteban González Pons, o número 2 na candidaturas europeas, que non é o momento, que non hai consenso e que en todo caso as propostas parece que tampouco están maduras. Sobre unha e outra cuestión, Suso, empezando por ti, sobre unha Cataluña independente dentro ou fora da Unión Europea, cuestión da que se para moito estes días, sobre esa reforma da Constitución. A ver, que pasos cabe esperar a partir de agora? Bueno, vaya por diante que eu creo que o problema principal que se debate en Cataluña non é tanto o principal, o futuro de Cataluña no ámbito da Unión Europea, se esta fora finalmente un Estado independente, como a situación que hai actualmente, e que ven evoluindo na sociedade catalana. E aí é onde, na miña opinión, non se fixan como deberan, os políticos gobernantes, incluso o principal partido de oposición de ámbito do Estado español, Partido Popular e Partido Socialista, e tampouco, desde logo, moitos dos analistas mediáticos. O que habería que analizar é que ten ocurrido para que teña medrado espectacularmente na sociedade catalana a opción favorable á independencia, cousa que non ocurría hai 6 anos, ou 7, ou non digamos hai 10 anos. E agora sí,
Entón, que ten ocurrido e que, digamos, e que propostas se poñen enriba da mesa que se sean diferentes a indicar, oiga, mire, a legalidade de isto e punto, non hai nada máis que falar. En ese sentido, claro, o tema da Unión Europea forma parte desta, digamos, dese universo do legal. Como se acaba de indicar, na Unión Europea non está previsto, digamos, un prontuario, digamos, un conxunto, un protocolo de que se fai se unha parte dun Estado mayoritariamente acorda separarse. Entón, bueno, a partir de aí, pois eu non quero fazer un pronóstico, porque vaya usted a saber, a Unión Europea practica en xeral a realpolitik. Digamos, que fixo en Kosovo? Kosovo era unha parte dun Estado que nun momento determinado é apoiada non por todo o mundo da Unión Europea, pero, por exemplo, por Estados Unidos tamén, e é un Estado independente, cousa que, se collemos a letra que se está collendo ahora por o caso de Cataluña, pues Kosovo había que denegar oficialmente a súa existencia. De feito, España non... Sí, de feito, España non a quer recoñecer. Pero por eso digo que a Unión Europea non ten unha política tallante en xeral, ten unha política flexível en xeral. E con respecto á Constitución, xa remato, home, a mí nesto da Constitución, por unha parte, pareceme que a proposta do Partido Socialista, bueno, é ben intencionada, seguramente tardía, pero é ben intencionada, e o que me chama a atención é a reacción do Partido Popular, porque no recente debate no Congreso, Mariano Rajoy abriu a porta a unha posible reforma da Constitución. A continuación, González Pons pecha a porta, digamos, de xeito brusco, total, dicindo non hai condicións. Oiga, se o problema vai ser que as condicións se establecen en función do consenso, se un dos dous non quere, pois diga vostede de entrada que vostede non está pola reforma da Constitución, pero entón diga no debate do Congreso dende o primeiro día, non diga que está aberto, que traigan, convide a vostede a que Artur Mas leve unha proposta de reforma constitucional para que a continuación un dos seus seguidores diga non hai condicións porque non hai consenso, ou seña, porque nós non queremos. Me parece que é un xogo de mans que en vez de ser constructivo é destructivo no caso de Cataluña. Bueno, creo que Carla non concorda moitas das cousas que dis, que digo, polas caras que poñías, non? Mentre interviña Suso. Non puedo evitarlo. Pero está moi ben. A ver, pois veña, la primeira. No comparto, primero no comparto la visión de que el tema central no sea, en este caso, o en todo caso, hoy lo es, evidentemente, las consecuencias que puede traer una independencia para Cataluña, ¿no? La verdad es que desconozco si hay un protocolo preciso, pero distintas instancias de la Unión Europea ya se han pronunciado claramente sobre el hecho de que si Cataluña se separa del Estado español, que es el Estado miembro de la Unión Europea, pues quedaría fuera y debería empezar un proceso de negociación nuevo, que puede llevar años. Es decir, no es, el otro día yo escuché ayer o antes de ayer la opinión de los asesores que puede ser automático, eso no existe, eso es impensable absolutamente, y no creo tampoco que la Unión Europea vaya a hacer un protocolo específico para Cataluña. En segundo lugar, de hecho, el veto de España sería prácticamente, yo creo que eso sí, automático, ¿no? Entonces, a ver, creo que no es baladí. Las consecuencias económicas que supone la salida de Cataluña de la Unión Europea deben ser consideradas a la hora de valorar si es oportuno o no es oportuno, porque de otra manera es esconderles a los ciudadanos una parte de las consecuencias políticas y económicas que pueden tener, ¿no? Es decir, yo creo que ya está más o menos claro, incluso desde el propio sector empresarial se ve con relativa preocupación las consecuencias económicas que eso pueda tener. Por lo tanto, a mí me parece que esto es un juego, que es parte de esta estrategia de liar, si puedo expresarme de esa manera tan coloquial, de marear un poco la perdiz, ¿no? Es decir, ahora venimos unos asesores que son supuestamente expertos en derecho europeo y que vienen a decir que no, que de eso nada, que entramos automáticamente, que no nos vamos a quedar en el limbo y que vamos a entrar, volver a la Unión Europea, salimos por esta puerta y volvemos a entrar por esta otra. No es así. Eso yo creo que deberían ser más responsables y no contar una historia que no es así. Y sobre todo hoy,
que desde Bruselas le vuelven a indicar que para nada, que la puerta para salir está ahí y que la puerta para entrar otra vez supone una demanda de adhesión, ¿no? Como la de todos los países. Y bueno, pues los últimos que han entrado han tardado años, algunos, y de hecho pues Turquía está todavía en la cola esperando, ¿no? Luego, con respecto al tema de la reforma constitucional, a ver, lo único que se ha dicho es que no existen las condiciones. Es decir, una reforma constitucional requiere de unas condiciones que hoy por hoy está claro que no se dan, pero incluso hay gente del propio Partido Socialista que lo ha reconocido. Yo en una entrevista reciente escuché al expresidente del gobierno, Felipe González, diciendo es que no hay las condiciones para hacer una reforma. ¿Eso qué quiere decir? ¿Que la Constitución no se reforma? No, quiere decir que en este momento no se están dando las condiciones de consenso necesario para ello, pero no significa que la Constitución no pueda ser reformada, ¿no? A ver, Luís, ti con quen estás? Mais na liña de Carna, na liña de Suso? Bueno, cando Suso decía que ten ocorrido. Eu me lembraba de ter estado ali convidado polo PSC. Había outros profesores aquí da Universidade de Santiago tamén, lembro que estaba Camaño, que estaba o profesor Mai tamén. Cando xente que hoxe está nesa comisión nomeada por o presidente Mas para asesorarlo no camiño da independencia, estaban polo estatuto, non estaban pola independencia. Que ten ocorrido entón? Por outra parte, no mundo dos cidadáns, máis que cousas analíticas, hoxe eu o que atopo aí é moito o mundo das emocións. O mundo das emocións é moito máis difícil de poñerlle uns límites que o mundo máis racional, non? Eu me lembro que cando o Tribunal Constitucional, pois claro, aí temos o Estatuto Valenciano e algún outro que recolle cousas semellantes ao do Estatuto Catalán e o Goberno Central non recurriu, se non me equivoco, non? Por lo tanto, eu creo que houbo, evidentemente, unha desafección normal nos nacionalistas, porque esa é a súa vocación, pero eu creo que hubo erros tamén no lado, digamos, máis, non sei como chamarlle, máis constitucional, non? E agora, eu non sei se é tarde ou non é tarde, probablemente as cousas chegaron moi lonxe, eu non sei se se pode reconducir cara a un modelo federal, como é o que propón Rubalcaba, outro día Miguel Sebastián, aquel que alguén pode lembrar que foi ministro de Industria, a maior parte supoño que non, pero era aquel que nos regalou unha bombilla. Bueno, pois decía, voltando a algo que parecía bastante intuitivo no momento da transición, Cataluña, País Vasco, Galicia, pero creo que seguramente xa é tarde. En calquera caso, o tema da Unión Europea, efectivamente, digamos que en termos estáticos, non parece que se den as condicións para que vai a entrar como un Estado novo, pero as cousas poden mudar, non? E tampouco estamos en condicións de decir, porque a estática é unha cousa, a dinámica é outra, pois van a perder moito. Eu creo que nun desarrego nunha ruptura tan pouco amigable, que non sei se pode ser amigable unha ruptura, imos a perder todos. Esa é a miña opinión. Suso, non sei se queres apuntar algo despois do que... Vamos a ver, é que eu son consciente de que o tema da Unión Europea estáse manexando dentro desa confrontación ou dese pulso que se está a desenvolver entre o sector que dentro do Parlamento de Cataluña é partidario de que se realiza unha consulta e unha parte dese sector é partidario de camiñar cara a unha independencia e, digamos, a maioría do Parlamento español estatal que opina xustamente o contrario. Pero eu creo que, bueno, é unha batalla que, insisto, pode haber argumentos, hai xuristas que din unha cousa, hai xuristas que din outro, hai cargos da Unión Europea. Claro, a mí me gustaría escoitar, por exemplo, a señora Merkel dicindo taxativamente que non. Digo, a señora Merkel ou... quen manda, vamos a decirlo así, porque Durão Barroso ten 2 telediarios na Unión Europea, dous. Digamos, o sea, vai ser cesado, vai rematar o seu mandato, o sea, Durão Barroso agora mesmo na Unión Europea un cero á esquerda. O sea, veremos se é Juncker ou se é Schulz ou e que correlación de forzas. No, digo isto porque a veces ten falado Durão Barroso... Pero quienes deciden son os Estados miembros. Sí, son os Estados membros,
De acordo, sí. Es el Consejo. Sí, son os Estados membros, pero a mí me preocuparía máis, e agora conecto tamén ca segunda parte da Constitución, a mí preocuparíame máis, que é o que lle debía de preocupar máis ao señor Rajoy e aos dirixentes do Partido Popular, e tamén ao señor Rubalcaba, que teño que facer para seducir a unha maioría da sociedade catalana e conseguir que esa maioría da sociedade catalana se sinta a gusto nun Estado español, se hai que reformalo, Pero, que teño Suso, que facer? eso... No, es que, porque si non actúan así, e non actúan así, están sobre a base de decir, no, a maioría da sociedade catalana está equivocada ou manipulada, non así, supostamente, a maioría da sociedade española, que sei que non está manipulada para nada, o sea, aquí no resto somos cidadáns que non somos manipulados nin polo goberno, nin polos medios de comunicación. Ali sí, ali resulta que hai un señor malísimo que Artur Mas, que ten poderes diabólicos e que é capaz de comerlle o coco a maioría da sociedade catalana. Esa visión simplista, vamos, ver, que vayan a nenos de escola a contarlle. A min, de logo... Me parece un moneco de alguén outro, non? Sí, no, pero en todo caso, por que non se plantexa, dito con outras palabras, que en algo quere, algo lle costa. Quen queira, e eu son dos que querería, que Cataluña seguira formando parte da entente con outros povos do Estado, eu son partidario de renunciar a cousas... Pero no puedes intentar seducir, como tú dices, convencer a unos señores que se niegan rotundamente a eso. El otro día, antes del voto en el Congreso, la actitud era, da igual lo que vote el Congreso, nosotros vamos a seguir. Vote lo que vote el Congreso, nos da exactamente igual. Mariano Rajoy non ofreceu nada, ofreció diálogo. Diálogo diciendo... Pero vamos a ver, el presidente del gobierno no puede ofrecerle la independencia a Cataluña. Eso está claro. Es ilegal hacer eso. Pero por que non lle ofrece o presidente do goberno e non o señor Rubalcaba? Por que non ofrece abertamente un proceso de diálogo tendente a modificar a Constitución nun sentido que poda estar a gusto Cataluña? E iso non o quere ofrecer, porque o señor Rajoy, sabe, está claro porque non o quere ofrecer, porque ten a calculadora electoral na man e sabe que se ofrece eso perde votos en Andalucía, en Madrid, en Castela León, incluso en Galicia, posiblemente. Tienes datos de la preocupación que genera en los españoles, ¿no? Según la última encuesta, la preocupación que genera entre los españoles el tema catalán. Y los datos son reveladores. Le importa nada. Un 0,6 creo que era. Nada, absolutamente nada. No es un problema de la sociedad española en este momento. Non sei como é que chegamos aquí. Que evidentemente os nacionalistas teñen unha concepción moi diferente, pero hai moito nacionalista o longo, o ancho, o largo do Estado español que estarían de acordo con isto que disuso, de facer unha institución do Estado onde pudesen convivir, non sei se máis confederal ou máis federal, eu xa non entro, non? Eu estaría máis polo federal. O federal con un pequeno problema, porque o federal, como xa temos este andado o camiño das autonomías que dá o mismo Cataluña que La Rioja, claro que o cidadante que ser igual, pero os problemas e o sentimento, a evolución no tempo de Cataluña e La Rioja non ten nada que ver, non? La Rioja, España, quero dicir. Bueno, a veces aquí tamén hai confusión, non? Pero podemos decir Murcia, podemos decir Extremadura. Que, por certo, nestas comunidades tamén agromaron algúns sentimentos nacionalistas, para min realmente extraños, pero bueno. Entón, eu creo que chegamos un pouco tarde e que, de todas formas, hai algunhas sinales ao lado dun individuo como este portavoz que di que Rajoy pregunte en Bruselas. Pero vai a preguntar Rajoy en Bruselas, pregúntalo a ti, que vai a preguntar Rajoy, non? Pero eu creo que se realmente, cando di Rajoy no Congreso, modificando a Constitución, que o dixo, bueno, pois sentémonos e vamos a ver que podemos facer a Constitución para que vostedes permanezcan aquí de alguma maneira. Porque senón, o problema vai estar en que, se o fago unilateralmente, o problema do señor Rajoy é espectacular. Que non se vai resolver con unha parella de Guardia Civil, como decía aquel que estaba no Partido Popular e agora está en outra cousa. Es que no puede hacerlo unilateralmente.
ese o fai. Esta é a cuestión, claro, é dicir, non pode hacerlo. Ese o fai, no puede se o fai, o problema é bastante máis gordo que sentarse a falar da reforma da Constitución. Que é o que eu creo que agora a única posibilidade de levar a isto con un mínimo de sensatez. Podemos partir da base de que están endurecidos, están drogados, la nación les pervierte, pero están aí, non? Por lo tanto, bueno, están aí e ao mesmo tempo o Estado, como non podía facer de outro modo, sigue coas súas institucións, os fondos que hai que poñer, etcétera, Yo creo etcétera. que ese es un juego peligroso. Muy Yo creo brevemente que todos, juego, muy breve. es que es un juego peligroso esto de decir, no, pero... É que eso fixeron porque eso, históricamente. ya, pero eso es lo que está buscando Mas y lo que están buscando los asesores de Mas y lo que están buscando con esta estrategia de polarizar, de ir más allá, de provocar una situación límite en la que justifiquen de alguna manera su actitud, ¿no? Es decir, es que no nos quieren, nos tienen prisioneros de esta Constitución, ¿no? Y a mí eso me parece peligroso. Me parece peligroso que el Estado y que la Constitución se ponga al servicio de este juego de tira y afloja en el que nos quieren convencer de que el propio Estado español les está negando algo que tienen por derecho. No lo tienen por derecho. La Constitución no les da ese derecho, no les otorga ese derecho a decidir sobre ellos mismos. No se lo otorga ni a Cataluña ni a ninguna otra comunidad autónoma. A lo mejor se puede cambiar la Constitución, vale, pero la Constitución para cambiarse también tiene unas reglas. E esas reglas hai que cumplirlas, ou non? No, pero eu falo incluso de cambiar a Constitución e que faga xa inútil esa consulta, porque realmente, se se poñen de acordo en unha modificación que teña un encaixe diferente a Cataluña, ou mellor outros territorios do Estado, pois se podía obviar. Porque, claro, podemos estar máis ou menos de acordo en que esta xente hai que ver a que montaron e a que están dispostos a montar. Pero se xa montan e ti estás no goberno, que faz? É dicir, que faz nese momento? Que poden che poñer ese brete, é dicir, o señor Mas sale al balcón. Yo confío en la sensatez. Pero a sensatez de agora, nesas hipóteses non hai sensatez. Incluso de los catalanes. De Esquerra. A ver, Suso... De Esquerra, sí. No. De Esquerra non, puntualizando. A modo de titular, que temos que falar de Andalucía tamén, imos moi mal de tempo. Eu creo que a Constitución, para min, non é, nin debería ser un dogma intocável, e o que é fundamental é a vontade das persoas e das forzas políticas, das persoas, digo de todas as persoas, das forzas políticas que representan esas persoas. Entón, claro, ao final, e é aí onde eu son pesimista, porque vexo esas palabras tuyas, no, que dices tú de las personas, sí. Pero entonces las personas claro, que forman parte de esa Constitución son los españoles todos. Ten que buscarse un punto de encontro, e eu non quero utilizar a metáfora fácil, digamos, do contrato matrimonial, pero vamos, hai moita xente na vida doméstica que ten ese problema. Claro, por moita lei que haya, que exista, se hai dúas persoas que non queren seguir vivindo xuntas, ou unha delas... É unha metáfora fácil. Bueno, pois é unha metáfora fácil. Entón, elimino a metáfora, pero calquera persoa que sexa especializada en resolución de conflictos, aquí hai un conflicto, polo menos admitamos que hai un conflicto, e na resolución dun conflicto, es que se nega o conflicto, entón non hai nada que facer. Na resolución dun conflicto hai que ter vontade de resolución, senón o conflicto enquístase, agrávase. Bueno, eu teño que seguir, porque temos moi pouquiño tempo, temos que ir a publicidade, pero quero pedirvos unha valoración moi breve do outro conflicto, máis leve, moito máis leve, que parece que está xa solucionado, a crise que se vivía en días pasados no goberno de coalición andaluz, entre PSOE e Izquierda Unida. Dicía eu que as augas volven ao seu cauce, parece que sí. En todo caso, insiste dende o PP en que o adianto electoral é máis que previsible, e din que ven a presidenta Susana Díaz moi debilitada. Non sei se vos concordades ou non, ou como vedes que queda ese goberno de coalición, que interpretación facedes? A ver, Luís, rapidamente todos, moi rápido, telegráficamente. Primeiro, é verdade ou non que as condicións das persoas realoxadas, según parece, por diante de outros que vienen unha lista municipal ou autonómica, se esas condicións eran as que reunían para ser realoxadas. Porque se non as reunía, esta señora dou un golpe de autoridade, ou de autoritarismo, non sei, pero quíxose facer, eu son a presidenta, non sei se falaría antes, supoño, coa consellera,
señora, non pode facer isto. Se o fai, voulle quitar as competencias. E resulta que nunha noite de negociacións, según uns reunía as condicións, e según ela, non entendo o que di, pero en todo caso, retira o decreto, o que foi que puxo no Diario Oficial de Andalucía, devolvéndolle as competencias. Dende logo, a mí me parece que isto é unha especie de vodevil, me parece un pouco de vodevil. Supoño que era o que querría, sería convocar eleccións e gañar sin necesidade de ter alianzas, pero dame a impresión de que as alianzas as necesita e necesita moito a Esquerda Unida. A ver por aquí, Suso e Carla. Yo creo que el motivo del conflicto se olvidó rápidamente, es decir, los desalojados o no, eso se olvidó y una pena que se hayan desaparecido o olvidado esos 12.000 personas que están en esas listas, ¿no? Y se tradujo en un conflicto político en el que la señora Díaz manifiesta su debilidad, su talón de Aquiles, y es que no tiene la legitimidad de las urnas, ¿no? Es una mujer de partido que ha llegado a la presidencia de la Junta por la sustitución del expresidente y necesita legitimar. Pero como mínimo se precipita, porque esas cosas son así. Claro, pero yo creo que se precipitó, desde luego que se precipitó, porque creo que incluso a lo mejor cometió el error de no valorar correctamente sus necesidades de mantenerse en coalición con Izquierda Unida. Hay gente que dice que tienen encuestas que les dan buenos resultados en este momento, pero bueno, a mí me parecería E pillarían o PP muy co paso arriesgado, cambiado tamén, ¿no? non? Así, con candidato... Por eso, que non está aínda ben asentado. Claro, efectivamente. A ver, Sí, Suso. por eso mismo, tal vez, vou comezar pola anécdota, tal vez esas declaracións do Partido Popular avisando que vai haber un adianto electoral, tal vez sexa unha maneira de disuadir de que haxa ese adianto electoral, porque se houbera, o Partido Popular sería o principal damnificado do adianto. Seguramente Izquierda Unida tamén, pero logo o Partido Popular, si aspirase a ser a forza, bueno, a ter a maioría suficiente en Andalucía, non o conseguiría. Eu quero me referir a un problema que pon de manifesto este conflicto e que non é a primeira vez que sucede no ámbito da política estatal, e é a carencia dunha cultura de coalición aquí, no ámbito do Estado español. Eu convidaría aos políticos, tanto da esquerda como da dereita, como do ámbito nacionalista, a ver ben, a viaxar a outros países europeos, ou a Portugal, donde temos un goberno de coalición da dereita, do centro e da dereita, que a veces se esquece. Alemania. Alemania, por suposto, ahora a gran coalición, pero incluso outros ou anteriores, e que vexan que as coalicións gubernamentais son normais, pero aquí estamos, parece ser, empeñados en demostrar que non son posíveis. Porque, por certo, o Estado español, dende o ano 1977, e este é un dato moi preocupante, a pesar de ser un espazo político electoral plural, nunca houbo a nivel estatal un goberno de coalición. A min parece eso non unha virtude, senón un defecto democrático. É interesante isto que apunta Suso. A ver rápidamente, a vosa impresión. Yo creo que la coalición, yo creo que las coaliciones son producto de las necesidades, no son producto de una elección política. En Europa todas las coaliciones que ha habido, o todas las cohabitaciones, como en el caso francés, ¿no? De Mitterrand, pues era el mal menor, es decir, era la única alternativa que quedaba, pero no es una elección, no suele ser una elección de los partidos. Por lo tanto, no les queda otro remedio que pactar. Es verdad que hay mucha más cultura y además no solamente hay más cultura, sino que muchas veces esos pactos son de más de dos, cosa que es todavía más complicada. Pero son también democracias muchísimo más arraigadas y son democracias mucho más consolidadas en el tiempo. ¿Eso qué quiere decir? Que también el Estado, la propia administración del Estado se comporta de otra manera. Aquí estamos muy acostumbrados a que hay cambio de gobierno y todo el Estado parece que se estremece, ¿no? Y que hay un cambio
cambio absoluto. En el resto de los países europeos, pues a lo mejor ese cambio en el régimen político, digamos, o en el gobierno, no se traduce necesariamente por una parálisis en la administración del Estado. Yo creo que probablemente, igual me equivoco, pero probablemente sea producto de una democracia relativamente joven como es la española. Algún medio da dereita entusiasmouse tanto co que fixo a presidenta andaluza que sacou un editorial apoiando, non? E resulta que cando a xente leía a editorial resulta que xa a cousa xa pasara todo. A mí, en el caso, me parece que unha señora que é unha presidenta que busca un oco, que quere suliñar o que fai, que foi a ver ao rei en primeiro lugar, que se quere facer visible, non? E que seguramente é unha cousa moi lexítima, debería pensar as cousas un pouco máis ou estar mellor informada, porque a marxen destas consideracións de máis nivel político, non, que eu non entro nelas e me parece que están ben plantexadas, o feito concreto me parece moi desafortunado. Desafortunado polas familias, polos que están na lista de agarda, por o propio goberno andaluz, vaya cara, non? É dicir, quítolle as competencias. Mañán pola mañán llas dou, non? Por favor, non? Pense vostede 15 minutos e, ademais, se houbera esa cultura de coalición, seguramente había moita máis información, e fluxo de información entre eles, non? Pero costará tanto, polo menos esperar o día siguiente para que estas persoas de Izquierda Unida expliquen detalladamente aos funcionarios correspondientes cales son as condicións, se se cumplen, se non se cumplen, porque dá a impresión de que a señora presidenta tiña todos os datos. E se os tiña eran verdade, porque muda ao día seguinte. É dicir, que como espectáculo político bastante lamentable. Suso, sí, rápido. Eu non estou en condicións de valorar a letra pequena do sucedido en Andalucía, porque non coñezo ben o que ali ocurriu, pero a distancia sí estou de acordo en ver que considerar que resulte dificilmente explicável que se hai un problema, un desaxuste, non haxa outro método que o diario oficial e además que a conselleira de viaxe. O sea, é unha cousa que chirría, dende fora chirría. E, claro, eu creo que outras experiencias, a mí lembroume algo o bipartito de aquí, Partido Socialista BNG, donde eu que o coñecín de cerca, pois sí, hai un problema, eu creo que o Partido Socialista, e creo que o Partido Popular tería o mesmo problema, se necesitara, eu creo que hai, volvo da cultura de coalición, eu creo que hai unha consideración previa de que é unha anomalía ter que pactar con alguén. É unha anomalía, e entón, como é... A primeira de cambio... Sí, é unha anomalía, e entón, que pasa? Que estou mal a gusto. A situación normal é que haya un bipartidismo armónico, unha vez uns e outra vez outro. E como non funcione esa regla, pois preparémonos, aviso aos navegantes. Todos os inquéritos que se están manexando anuncian unha caída, non só nas europeas, sino previsiblemente despois das dúas grandes formacións, de tal maneira que aritméticamente igual non hai unha maioría no Congreso dos Diputados, nin con UPyD por un lado, nin con Izquierda Unida por outro, co cal. Váyanse preparando, estos que agora ven toda unha anomalía, porque non se vai poder gobernar con este estilo un pouco displicente e autoritario que parece exhibir a señora presidenta da Junta de Andalucía. Carla cree que non será para tanto, non? Dá má sensación. No, yo soy más partidaria de que gobiernen las mayorías. Creo que las mayorías generan una estabilidad que no generan las coaliciones. Esto no quiere decir que no deba o no pueda darse coaliciones. Sí, pues, pero eso lo dirá la historia y lo dirán la relación de fuerzas políticas en cada momento. Ahora, como preferencia en cuanto a la forma de gobierno, creo que es mejor unas mayorías lo más consolidadas posible, porque son las más estables. Bueno, eso tamén o desexo eu, o digo desexo, o considero e o desexo. O problema é que a pluralidade social que se registra e a que parece que se vai registrar máis, bueno, saberemos, pero digamos, anuncia que vai ser necesario gobernar, digamos, con moita negociación e moito pacto. Solo 30 segundos. Os grandes partidos que sempre se layan de que son nacionalistas, no seu día, se houbera máis cultura de coalición, podíanse ver coaligado en algúns momentos difíciles, e, sin embargo, sempre votaron máis dos nacionalistas,
cando estaban no goberno. Agora láyanse, pero as cousas son así. Efectivamente. Bueno, facemos pequena pausa, que imos moi mal de tempo. Temos a volta poucos minutos, pero hai que falar das eleccións europeas, de algunha proposta que empezamos xa a escoitar, así que facemos pequeniño descanso, collemos folgos, volvemos de contado.